Hola, eu son Laura Noia e hoxe veñemos a falar deste libro que se titula Noite de Temporal. Get over here! Era a primeira noite do ano e o segundo oficial do vapor Santa Isabel, Luís Cebreiro, non era capaz de quedar dormido cando sentiu un ruido. Estaban navegando por unha zona complicada e sumouselles ao temporal. O vapor Santa Isabel embarrancara na illa de Sálvora. Os pasaxeiros de terceira clase morreron mentres dormían. O capitán do vapor Santa Isabel, Esteban García, foi buscar algún sobrevivente para leválos a salvo, mentres que Miguel Calvente e Manuel Flórez foron desafogar as caldeiras, pero Manuel non logrou sair de alí. Máis tarde, Luís Cebreiro mandou a Carlos Berrier xunto con outras persoas nun dos botes salvavidas para que foran á terra e avisaran da situación, pero o bote nunca chegou. Había moito temporal e as ondas estampáronos contra unhas rochas. O torreiro do faro tiña un can que non paraba de ladrar cara a fora e optou por sair. Viu a situación do vapor e foi avisar ao outro torreiro e logo á aldea. Dous homes da aldea e mailo torreiro colleron unha dorna na praia e foron buscar axuda. Outros tres homes da aldea colleron outra dorna e foron buscar náufragos para traelos á terra. Tres mulleres da aldea colleron outra dorna e foron buscar os náufragos que quedaban. Manuel Núñez Singal naceu en Lugo no ano 1963. Traballou como lingüista no Parlamento de Galicia, na Xunta e na Universidade de Santiago de Compostela, onde dirixe o Servizo de Normalización Lingüística. Publicou Teatro, Comedia Bífida, 2007, Planificación Estratégica, 2009. O Achado do Castro, 1990, Premio Xiria de Creación Teatral, 1987. Tamén publicou Narrativa, Mar de Fondo, 1997, Instruccións para Tomar Café, 2014, Camiños na Auga, 2016, Menude Enganos, 2010, Premio Frei Martín Sarmiento, 2011. Tamén publicou libros de ensaio, En galego, por que non, 2009, Sacar a lingua de mala educación, 2017. A miña opinión sobre este libro é que non lle cambiaría nin o final, porque é unha historia real, nin o título. É un libro interesante, pero cun vocabulario difícil de entender, aínda así, animo vos a lelo.